Bueno, eh, o que estamos, vamos a facer hoxe pues, é un, un paso máis, non? que xa encaminhouse de fai moitos anos da democracia, de recuperar o monte da Toxa para o po, povo do Grove. O anterior goberno xa empezou pues, a facer unhas aberturas e unhas sendas novas, este goberno pois pues, amplías e melloras esas sendas dese primer paso dunha aposta de toda a corporación do Grove por mellorar, sobre todo, pois, pues, o contacto con a naturaleza, o, o deporte e un espacio libre dos nosos veciños para pasear e facer todas as actividades que, queiramos no monte. Neste proxecto que, que fixo este goberno, pois, pues, intenta unar non só o contacto con a naturaleza, non só o deporte, senón tamén a cultura e o recoñecemento da propia historia que ten aí a da toxa. Non? Tenemos paneles informativos, como estes en cada unha das entradas, onde poñen unha parte da historia tamén fotos entre elas moi singulares como son o Monte Central sin, sin árboles, decir, totalmente un campo de golf que antigamente había, onde se descubreron ao abrir novas sendas eh pois pues, atopouse pois pues, antigua casa de golf, parece ser o, o antigo almacén ou o pequeno galiñeiro que tamén usaban para o Gran Hotel, é eh, digamos que pouco a pouco así, si, non atopamos ningunha tipo de de olla chea de ouro, nin lenda desas, non houve maneira. Intentamos, intentamos, detectores tuxemos, pero atopar atopamos máis que unha riqueza que a naturaleza e a nosa historia, que penso que é a riqueza máis grande que podemos deixar aos nosos fillos e penso que é un paso moi importante neste novo monte central ou nestas novas pistas é que tamén hai historia para poder decir aos nosos fillos de onde vamos e a ver onde eles nos van a levar, porque a fin e a cabo serán eles o que os días de mañán paguen as nosas pensións, se si Dios quede. Eh, continuaremos o, o paseo, o leva non noso... só a señalización, leva os paneles, leva eh, máis pequeniños dicindo onde estamos cada un, e xa vos digo que é unha ruta moi bonita de facer, moi interesante, eu empecé facendo andando, outro día xa fun trotando, e outro día casi fun capaz de correr media, medio monte, a ver se daqui ao final de, do ano son capaz de, de correr algo máis. Eh, paso a palabra ao alcalde, despois, se si queremos, vamos pois dando un pouco unha volta e vendo sobre todo unha zona moi moi bonita que justamente en frente do Gran Hotel e a dúas sorpresas que son as cadeiras do lector que son uns socos de meditación onde os políticos teremos que vir a miúdo para ver se si somos capaces de, de atopar Unha boa idea. Gracias, Freddy. Compañeres de corporación, veciños e veciñas, eh presidente da comunidade de propietarios da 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 Toxa, representantes da xa ex plataforma pola defensa do Monte Central. Amigos e amigas, bueno, pois pues, como ben decía Freddy, estamos aquí dando un paso máis e creo que moi apropiadamente traemos isto aquí porque, como vedes, eh, temos para andar. Eh, desde que este goberno tomou posesión, e o decía o meu compañero Freddy, eh, tiñamos eh, uns anelos e entre eles era recuperar o monte central para os veciños do Grove, principalmente para os veciños do Grove. Penso que todos os que somos do Grove tiñamos sempre esa sensación que a Toxa e o Grove éramos mundos que, simplemente separados por unha ponte, vivíamos totalmente alleos uns aos outros. E, e ademais que este monte, esta masa forestal de máis de 200.000 metros cuadrados, pois era algo casi que estaba máis no imaginario colectivo que na realidade das vivencias e das experiencias de todos os veciños do Grove. Eu creo que o, traballo de todos estes anos encauzado na, nas diferentes áreas de goberno, no traballo dos técnicos do Concello, que quero resaltar porque é moi importante, ven a dar como resultado, bueno, pois, como decía Fredo, o que hoxe vamos a disfrutar todos aquí. Un espacio colectivo de todos os veciños do Grove e que vai a cumplir eh, pois unha serie de obxectivos que eu creo que son importantes para este polo. O primeiro, que os veciños do Grove conozcan e disfruten este monte. Segundo, no ámbito medioambiental, conservar unha masa forestal desta riqueza eh, ecolóxica como é o monte central do Grove. Terceiro, vinculando ao deporte e á saúde, poder vir a disfrutar eh, das rutas que ofrecemos para camiñar, para correr, para andar en bici e despois está ademais como un novo polo atrativo turístico, porque eu creo que hoxe o grave aquí, o que está ganando tamén, ademais de todo isto, é un novo polo de atracción turística dentro do que encanto turístico que xa ten a toxa. Eu quero agradecer o traballo feito polos técnicos do Concello, polos operarios do Concello e polos compañeros do Goberno, porque eh, Si Freddy estuvo ahora eh, Traballando en todas estas áreas No seu momento se si iniciaba pues, Desde a área de medio ambiente, co técnico de medio ambiente Colaboración da, De obras e servicios Nas eh, melloras de alguna balustrada E incluso bueno, pues, desde a concejalía de, eh, de vivienda Solo para recuperar Terreno do monte central Que estamos descubrindo que eh, O monte central que é do grove e faltan metros. Entón, en iso tamén estamos traballando e en breve estamos xa tramitando un expediente para recuperar os metros que aos veciños do grove faltan. Eu quero rematar agradecendo a todos os meus compañeros a colaboración porque eu creo que é un dos proxectos máis importantes deste goberno e que somos quen de poñelo a disposición de todos os veciños e veciñas do Grave, que era o noso objetivo. Dar gracias a todos os meus compañeros, a todos os que traballaron en esto e a partir de aí nada. Decirle a todos os veciños e veciñas que o disfruten, que, que é para eles e por eso os estamos aquí. Moitas gracias.